levábamos convivindo co lobo de forma razonable, pese a esos daños. Estábamos poñendo e exixindo da Consellería de Medio Ambiente unha agilidade na valoración dos daños e ao pago desos daños, e agora nos encontramos con que se toma unha decisión que é que o problema se vai a aumentar nos próximos meses, nos próximos anos, se vai adiante a decisión, porque ao non utilizar a caza como elemento de xestión, pois nos podemos encontrar que o que era hoxe o principal problema que tiñamos, que era co xabarín, porque hai máis de 200.000 exemplares e crecendo, pois á volta da esquina vamos a ter un problema de máis lobos, máis daños e ningún mecanismo de solución. Ao final, o que vamos a ter que loitar é para que se declara o gandeiro en peligro de extinción. Vemos como cada día é máis difícil facer frente a estos daños e, por lo tanto, creemos que é unha decisión que ten que reconsiderarse, que ten que valorarse en base a datos científicos e, desde logo, que en Galicia, Asturias, Castilla e León e País Vasco non hai un problema de extinción de lobos e non hai un problema de gandeiros que non saben como facer frente aos daños de forma reiterada. Todos somos moi ecologistas e moi animalistas, o que eu entendo é que iso non se pode facer cos cartos dos demais. Cando desde unha posición meramente teórica se aposta polo lobo antes que polo gandeiro, se aposta polo xabarín antes que por quen traballa e vive na agricultura, pois está buscando unha situación irreal. Calquer decisión, é dicir, o que voto de menos na decisión que se tomou onte é que non se habilita ao mesmo tempo un presupuesto para facer frente aos daños que esa decisión vai a causar. Eu creo que a convivencia cos animales e co medio ambiente, poucas leccións pode recibir un agricultor e un gandeiro dun ecologista de ciudad, porque non só practicamos vivindo en convivencia cos animales, senón que lles damos de comer con cargo ao noso presuposto. Mentras que o teórico de fin de semana simplemente pon deberes, pero non pon o presuposto. É aquel que nos dice todo o que temos que facer e logo vai pagar impostos a Andorra. Pois aquí, un pouco co animalismo e co ecologismo, pasa que partindo de ideas de boa voluntad non é capaz de articular medidas que supoñan protexer económicamente tamén aquel que ten que convivir con esos animales. Entendemos que non estamos ante unha decisión firme. Vamos a instar a comunidade autónoma que defenda non só o lobo, senón os agricultores e gandeiros cuya decisión vai a ter unhas consecuencias. En segundo lugar, entendo que había un planteamento de todas as comunidades autónomas da Cornisa de cuestionar a legitimidade da decisión por como foi tomada, tendo en conta a votación que se levou a cabo, e, en terceiro lugar, que unha decisión desa ten que vir acompañada, primeiro, para que elementos de xestión cando haxa unha superpoblación en zonas determinadas, e unha partida presupostaria para xestionar os daños causados. O que non podemos é tomar unha decisión de deixar barra libre e descargala única e exclusivamente sobre a conta de agricultores e gandeiros. Hombre, entendo que é unha clara provocación, porque, volvo a insistir, dimensionar un problema que hasta ahora, con problemas, estábamos convivindo. É dicir, non é que non houbera problemas se estuéramos contentos, estamos vendo como centos de ataques de lobo quedaban sin cubrir os gastos porque non se daba demostrado a non deixar restos do animal atacado. Estábamos vendo como se retrasa meses e meses o pago deses daños. Estamos vendo como a valoración dos animales que mataba o lobo teñen unha cuantificación económica que apenas cubre o 50% do valor do animal. Por lo tanto, tiñamos un problema da xestión, porque aquí sí existen lobos. E, por lo tanto, ahora que nos digan que non se vai a tomar ninguna medida para corregir o problema que están habendo, e que a maiores se imposibilita racionalizar a xestión dun incremento que pudera haber desmesurado, pois vémolo con preocupación, vémolo como unha decisión tomada desde un despacho de Madrid ao marxen do que é o problema dos agricultores e gandeiros, e vemos como cada día grupos máis pequenos, con moito poder económico e organizados, pois terminan creando uns problemas artificiales que, ao final, o que está en risco é o futuro de moitas explotacións gandeiras, primeiro descalificando e atacando
o gandeiro como que maltrata os animales, logo creando e cuestionando o consumo dos propia carne e ao final terminando cuestionando o propio papel de xestión do territorio. É dicir, eu non sei como se pretende xestionar territorialmente e medioambientalmente Galicia sin agricultores e gandeiros que fagan ese traballo. Será o xabarí, o lobo e os incendios. Ese modelo, desde logo, non é moi compatible co medio ambiente e ca ecología. Eu estou convencido de que sería estrafalario pola miña parte botarlle a culpa ao lobo do problema do abandono do rural. Ahora, é unha pedra máis no zapato de quen ten uns ingresos inferiores ao salario mínimo interprofesional. Os titulares de explotación de media en Galicia ingresan un 60% do salario medio dun traballador de calquera empresa, ve que ten uns servicios públicos inferiores a cal ciudadano, se desmontaron os servicios bancarios, os servicios médicos, non ten acceso a internet, ten problemas de comunicación e, polo tanto, cada vez o facemos máis difícil pedirle ao xoven que se incorpora a vivir no rural cando ten que asumir unha serie de costes que deberán ser asumidos desde o sector público, pois desde logo non facilita, non é moi coherente co que estamos falando, pero coloquemos cada problema na súa medida. Se as rentas pequenas e as que lle dicimos que teñen que sufragar o equilibrio medioambiental e a xestión do lobo, pois desde logo estamos equivocando de destinatario. Calquer medida que se vaya hacia un extremo non é aplicable. Se a un gandeiro sometemos a tensión de defender que el poda supervivir ou que superviva o lobo, pois vai optar por protexerse. E en senso contrario, se hai razóns de tipo técnico que poñeran en peligro a viabilidade do lobo, eu entendo perfectamente que se tomen medidas para protexer. Pero ese problema non existe, é artificial. E o que sí se vai a xerar é un problema que é moito máis real cada ausencia de lobo, que é a viabilidade de explotacións en zonas donde haxa unha presencia masiva de lobo. Por lo tanto, deixar sin mecanismos de equilibrio esa xestión barra libre como si houbera un problema de fondo, pois vai a ter consecuencias negativas para os gandeiros, desde logo, pero eu incluso penso que para o propio lobo.